Tradicionalmente o viño representaba pois, un elemento fundamental para a vida cotiá da xente. O viño en Pontevedra, que é a cidade que eu estudiei con máis detalle, foi o elemento clave do seu desenrolo no século XVI. Destacan mosteiros con unha gran produción vinícola, como era o mosteiro de Lérez, mesmo o mosteiro de Tenorio, de Ermelo, de Poio. A agua salada que está no aire, eso dalle unha característica especial. Ese vino tiene además un paisaje, un territorio y una historia detrás. Eso es muy importante en el mundo del vino. Un destino para esta comarca reforzar a súa condición de vinícola de primeira calidad. A cultura musical e a cultura do viño son dous dos elementos quizáis máis enlleiros. El vino alegra el corazón.